estamos, seguimos en directo, 11:24 minutos. Bueno, radiolidersantiago.com, 97.7, Facebook Live, saudamos a toda a xente que lle apeteza escoitar e saber de que vai esta entrevista. Temos xa nos nosos estudios, novamente, porque xa se achegou aquí cunha campaña anterior, 12 comercios, 12 sensibilidades, pero agora ven en calidade de unha das integrantes, vicepresidenta da Asociación Comercio.Compostela. A están vendo e agora escoitan. Vanessa Albite, moi bo día. Moi bo día. Que tal estamos? Gracias. Ben, aquí andamos. Bueno, benvida. Estás para falar porque hoxe toca esa parte final da clausura dunha campaña que tempo atrás estaba levando nos establecementos asociados de Comercio.Compostela aquí en Santiago, que, bueno, contame todos os datos. Pois é a campaña chamase 12 perdón, Merca e que Gaña. xa me liaches, sí. Merca e Gaña. Merca e Gaña, é a 7ª edición en 6 anos, Sí. que é algo moi simbólico, na máis nacer foi a primeira campaña que fixemos. Sí, foi así xa... Creo que se inaugurou en setembro, outubro, ese Nadal xa fixemos esta campaña. Bueno, gusta moito a todas as partes, a xente que gaña lle gusta, os comercios lle gusta e a asociación encantada, por suposto. Como involucra moitísima xente, implica comercios, implica persoas consumidoras, implica administracións, sempre facemos unha gala final que é a que ten lugar hoxe, de entrega de premios. A campaña basicamente consiste en registrar os tickets de compras dende o 1 ao 21 de setembro este ano. Cada vez que comprabas nun comercio local da asociación, pero sí, que somos 200, prácticamente somos todos. Son unha morea deles. Compras no comercio local, sacas unha foto, subes teléfono e nome para que te poidan chamar para darche o premio, faise o sorteo e, claro, como solamente pode tocar un por comercio, son 25 comercios implicados, 25 persoas que gañan unha tarxeta prepago de 100 ou de 200 euros, que volve a invertirse no comercio local, no que queira, calquera da asociación, non ten que ser o mesmo. Co cual, para a asociación é unha campaña preciosa, arraigada, que funciona, que gusta, pero os comercios lle gusta, e as persoas que gañan lle gusta. Se levou a cabo neste mes de setembro, non? Que está rematando. Dende 1 ao 21, a execución, sí. Porque non sempre falamos de execución, claro, porque as campañas en realidade empezanse a xestar moito tempo antes, hai un traballo detrás impresionante, aínda nos queda toda a xustificación, pero que é visible. Sí. É do 1 ao 21 de setembro. A xente participou, aí temos datos ou feedback, non? Sí, feedback moito. A xente xa empeza a registrar, porque hai dúas vías de participación. Poden registrar os propios comercios, os tickets da súa clientela, para animalos a participar. Claro, entrando como comercio, ou poden facer a propia clientela. Vale, cada vez hai máis clientela que registra os seus propios tickets. Xa coñecen a dinámica, está totalmente consolidada. Non hai mínimo de compra. Non hai mínimo de compra. O pensamos moitas veces, non sei se en algunha das primeiras edicións houbo, pero que temos socios que son tendas de chuches, temos floristerías, temos xollerías, temos zapaterías, entonces establecer un mínimo, pois en algunhas sería ridículo, en outras non chegarían nunca. Efectivamente. Todos os anos lle toca, por exemplo, algunha clienta de pan de leis, si poñemos un mínimo de compra, claro, eu vou todos os días, pero as compras son irrisorias, e lle toca casi todos os anos, por certo. Hai algúns que repiten sempre, Hai algúns que repiten sempre, que eso sí que ese dato sí que o miramos, non é casualidade, sempre son os que máis tickets meten. Soes ir todos os días, quizás a unha zapatería non tanto, unha xollería No, menos... pero da aldea dende o primeiro ano que entrou sempre lle tocou, pero que registran unha cantidade de tickets que para min, por exemplo, que teño jollería, é imposible, é inviable. Claro. O sea, ojalá, non teño problema, pero entonces, bueno, dende a directiva decidiuse non poñer cantidade mínima. Perfecto, mercar, estar co comercio local que... Sí, que ademais non é solamente mercar, é visitar o comercio local, achegarte ao comercio local, participar das actividades do comercio local, eso, formar parte, porque ao final a clientela Falabas forma parte. de 200 e pico asociados, que non está nada mal para o contexto.
tes unha xollería, vives o día a día do comercio dende varias frentes, dende este lado do mostrador, no nivel asociativo, como consumidora e como clienta de outros moitos lugares. Esta é a pregunta de como está o comercio en Compostela, porque as novas que nos chegan, a falta de moitos motivos que fan que moita xente baixe a persiana, relevo xeneracional, en fin, non sei, son tantos os motivos, pero como o sintes ti o comercio? Eu creo que son moitos. Aquí sí que vou a falar como Vanessa, porque non teño unha perspectiva clara, un posicionamento claro dende a asociación ou dende a directiva. Como comerciante, como empresaria? Eu como comerciante creo que como casi todo o que eu percibo na sociedade hoxe en día estamos moi polarizadas. Quer dicir, hai xente que aposta claramente polo comercio local e compra principalmente no comercio local, non hai nada que non poidas facer no comercio local. Quer dicir, se queres este pantalón, pois o millor non. Pero se queres vestirte no comercio local é totalmente posible, sigas a moda que sigas e sigas os presupostos que teñas. Para alimentación, 3/4 do mismo, para moda, xollería, eu creo que é posible vivilo, e cada vez hai máis xente, xente moi moza, consciente, sí, totalmente consciente. Que pasa? Temos o outro bando tamén. E como digo sempre, podemos criticalo ou intentar adaptarnos. Nós somos comercio local, a xollería leva 48 anos, temos xente que empezou fai 48 anos e sigue vindo a segunda xeración e sigue vindo a terceira xeración, pero é certo que vendemos moito por WhatsApp. Por WhatsApp? Non che digo, claro. Como? Bueno, mira, es que necesito un regalo para tal y no me da tiempo esta tarde, me mandas 3 fotos, sí. Mandas 3 fotos, tal, non sei que esta, tal, e xa mando ao meu fillo a recollelo, ou xa mando a milla... Que non está mal tampouco, bueno, porque ao final hai unha venda, pero... eu non me queixo, lévache exactamente ao mesmo tempo que se tes a persoa adiante, tes que sacar as cousas do escaparate, tes que buscar as caixas, tes que sacarlle foto, comentarlle, pois é deste material, ten este precio, a pedra e non sei que, o mismo que se tiveras a persoa adiante. Por WhatsApp? Sí, eu sí. Eso é que confían moito en ti. A venta online en joyería, polo menos eu non a percibo, non é algo moi residual, é de xente de confianza, pero sí que temos un cliente de Madrid que solamente ven a propósito para comprar, moi fan, e nós somos moi fan de Gustavo, por certo, se me está escoitando. Chegaralle este saúdo. Sí, se fareille chegar. Sí, sí. Pero despois, bueno... Veu no seu día a Compostela, entendo, ou non ten nada que ver? En realidad empezou sendo moi fan de Compostela. Vale. É unha historia curiosa, queres que te conte? Sí, por favor. Quería comprometerse con un anel de Compostela. Entonces estivo preguntando, non o coñecía de nada, estuvo preguntando tal, era un anillo de brillantes, o que nos pedía era que sustituíramos un brillante sí, un no, por azabache. Vale. Porque quería que fora de Santiago, comprado en Santiago, con simboloxía de Santiago. Vale. Sin coñecelo de nada, yo fixemos, porque o noso lema na joyería é, si non lo tenemos, lo hacemos. Ti pide o que queiras, que nos vamos a conseguilo. O facemos aí. Claro, outra cousa é que despois as condicións nos gusten ou non nos gusten, pero fixemos e o mandamos, e despois viñeron a propósito un día de agosto a comprar as alianzas, despois compraron unha concha de bautizo para regalar esta semana, que agora me lembro del porque tiña outro regalo e quería que fora unha concha de Santiago, entonces xa nos chama, nos escribe por WhatsApp, van e tal, non sei que. É que isto é o comercio local. Eso é o comercio local. É que estas son as historias. Eso é o que digo eu, eso é o comercio local trasladado ao século XXI. Claro. Non nos podemos ver, compramos en outras, pero eu non o considero unha compra online. Non é unha compra nunha grande plataforma, non é, sabes que hai unha persoa detrás, que me chama, que nos falamos, que ven por Compostela e intenta pasar a facer unha visita para saber que somos de carne e oso, que estamos aí. Sí. E anécdotas desas un montón. Ao final, eu creo que a diferencia é a confianza que xeneras na clientela. Sen dúbida. Este é un caso particular, pero despois hai outros moitos. Este tipo de campañas notades que sirven para, bueno, pues sacar adiante o mes de setembro, agora supoño que xa Nadal, o comercio como que ten que sempre estar en movimento porque como quedes parado... Sí, non? Isto é así mira, tamén.
Temos un exemplo tamén. Levamos 7 edicións en 6 anos desta campaña Merca e Gaña en Compostela. Podemos nombrar 4, 5, 6 comercios os que lles tocou sempre, porque meten máis do doble de tickets que o resto. De volumen, claro. Sí, probabilidade pura Azar e dura. Sí, por outro lado, a min sempre me chama a atención que cada comercio novo que entra motivado, participa e gaña. Ui. En serio, é unha alegría chamarlle para dicirlle, porque ademais o doble traballo, nos non chamamos desde a asociación, non chamamos a clientela que gaña, chamamos o comercio para dicirlle que repartiu premio a unha clienta súa e que, si quere, ten a posibilidade de chamar para dicirlle oye, que te tocou aquí, porque, bueno, ao final é, claro, dende a nosa perspectiva, o de dar os regalos, por suposto que nos encanta, pero o noso obxectivo é ensalzar a labor do comercio local, non o da asociación en si mesmo, non? Entonces damos esa posibilidade. Tocoulle este ano a Asuntos, que é unha vinoteca estupendísima que hai en Frai Rosendo Salvado, é o primeiro ano que está na asociación. Tocoulle a Tenea & Co, que é unha tenda de bisutería, de joyería en Aceiro, que está en Santiago de Chile, moi pequeniña, con cousas preciosísimas, acaba de entrar e xa lle tocou. Tocoulle a Tien 21, que coñece todo o mundo. Tocoulle a Core Surfing, que tamén entrou antes do verano, fai uns meses xa repartiu premio tamén. Quero dicir, aí funciona, a campaña funciona, está testadísima, sabemos que é un éxito, e o colofón final, que é o que nos toca hoxe, é que cada comercio, cada comerciante fai entrega do agasallo á súa clienta ou cliente, non? Daman das autoridades, por suposto, que son quienes financian todo isto. Botan un pouco de cartiño, isto sacalo adiante. Claro, pero sí que invitamos a que, pois eso, que 25 comercios suban a sacar unha foto ca súa clienta ou co seu cliente facendo entrega, para eso, ensalzar a labor das dúas partes. Penso que non o dixemos, pero é na sede na Rúa do Vilar, da Confederación de Empresarios de Galicia, efectivamente, que algún outros actos xa se fan ali. Sí, casi sempre. É un sitio moi xeistoso para facer, verdad, moi de Santiago para facer este tipo de actos. A que hora é? Ás 8:30. 8:30, eso mesmo. Ás 8:30. Hoxe ás 8:30 facemos entrega. A novidade dende o ano pasado, que tamén resultou, entonces vamos a repetir que ademais desas 25 tarxetas prepago que xa están, xa sabemos quen son os gañadores e gañadoras, e xa se lles notificou e demais, vamos a sortear 2.000 euros en directo. Aí sí que animo a todo o mundo a vir. Todos os tickets de compras que teñas de entre o 1 e o 21 de setembro, pasas 10 minutos antes pola Confederación de Empresario, trocanchos por unha rifa. Pasas as 8:00 por ali. Sí, 8:15 vamos a estar ali. Tanche unha rifa e aí un sorteo de 2.000 euros. En directo, quedas ali e... Bueno, son 3 premios, 2 de 500 euros e un de 1.000 euros, que tes que gastar nunha xornada de compras. Vamos como Pretty Woman. Vamos gravándonos, ademais, detrás. Un de 5 centos, outro de 5 centos e outro de 1.000. Ese día que vas, ese día tes que gastar nos establecementos asociados os 1.000 euros. Sí. Unha maravilla. Quedamos o día 6 de outubro, 4 horas, de 10 a 2 ou de 4 a 8, o que sea, e vai con alguén da asociación, por suposto, gastando. Hai algún tope máximo por comercio? Non lembro como quedou este ano, creo que son máximo 100 euros. Creo que son máximo 100 euros para que repercuta mínimo en 5 comercios. Oye, que interesante isto. Sí. Son estas campañas, como nos gusta o comercio en sí, o comercio local, somos grandes defensores do comercio. O estás contando cun sorriso tan grande que sei que o día a día, pois intentar vender, intentar sair adiante, intentar cumplir con todas as obligacións, intentar. Isto é unha especie de recompensa amable. Hoxe idemos xuntar moitos comerciantes en un foro onde falamos, pois, non? É un pouco da forza de todos xuntos. Sí. É un pouco isto tamén. Mira, dúas cousas. Eu sempre digo que se o comercio de Santiago funciona, o meu ten posibilidades de funcionar. Se a xente non ven a Santiago de compras,
non sei, tes que ter, non sei, algo, pois unha estrella Michelin para que a xente veña a propósito onde solamente estás ti, non? E non é o meu caso polo de agora. Somos moi bons, pero tanto igual non. Ou porque non se inventaron as estrellas para o comercio. No, Bien, bueno, pero que dicir, si consigues que a xente veña de compras, si conseguimos volver a ser o referente de compras que fomos nunha época en Compostela, pode funcionar ou non, e aí terás que mirar porque aquí sí, aquí non e demais, pero dende a asociación a idea é eso, volver a traer a xente a Compostela, non ao meu comercio, nin ao teu comercio, nin ao seu comercio. Que a xente veña de compras a Compostela e pasará e verá o teu escaparate e verá o do lado e tal. Vanessa, hai comercios que abren, hai moitos comercios que pechan, hai moito, alúgase, véndese, son moitas as consecuencias, insisto, de aqueles negocios que outro día tamén unha xollería mítica que baixou a persiana, que se acababan de xubilar, en fin, por falta de relevo, por mil cuestións, pero tamén aqueles emprendedores, moitas veces que falo con amigos e demais, como que Santiago está botando hacia Ames, botando hacia outros lugares, abrir comercios que a priori, pois, por volume de xente, de veciños, estarían en Santiago de Compostela, pero que o que vale un alugueiro, máis o outro, máis o permiso que non chega, máis a burocracia, máis todo, ao final, ese negocio abre noutro lugar. Sí. Estamos un pouco espantando tamén, entre todos, ese comercio do que ti presumías hai 20, 30 anos atrás. Eu creo que é un pouco de todo. Como dicía antes, son corrientes, todo está a tendencia é descentralizalo todo. Entonces, o mellor o comercio tamén. Nos o primeiro ano, a mí pareceume moi significativo, por exemplo, o primeiro ano de pandemia, en plenas navidades, con peches perimetrais e demais, o comercio en Santiago, en Coruña, resíntese, pero o comercio local de povos máis pequenos, non. Entonces, bueno, mellor descubres aí unha oportunidade que si é máis fácil, pero bueno, eu sempre quero ser positiva, a realidade é que os tempos cambian, podemos criticalos ou adaptarnos a eles. Creo que son as dúas opcións que hai. Eu non podo dedicarme a criticar a clientela, é o que máis adoro, é o noso maior potencial, non se me pasaría pola cabeza, pero creo que hai que facer un pouco autoanálisis. Que teño que ofrecer? Por que van a vir aquí? Ofrezco algo distinto. Está claro que hai negocios que hai 40 anos a ninguén se lle ocurre abrir un ciber agora mesmo, entende? Claro. E hai 40 anos, pois era ese... Entendo que hai corrientes e que hai negocios de que ao final van caducando en si mesmo, que non é o caso da xollería, senón é o caso dese comercio local tan vivo. Falábase tamén outro día na prensa, Vanessa, dese Brañas Boulevard que se tentou chamar durante un tempo esa zona que non é peatonal, pero semipeatonal, de Alfredo Brañas, que tamén vemos moito comercio baleiro. Había carnicerías, había tenda de calzado, había, que agora, pois... En xeral, en Santiago hai moitas cousas que están moi mal, pero nos do Boulevard... Claro, é que Rúas de Comercio... Nos do Boulevard recibimos moitísimas queixas de comercio que trasladamos sempre, recollemos e trasladamos, que dicir que tamén quero aproveitar para dicirlle aos socios e as socias, sobre todo... Claro, hai queixas Claro, que non é que non fagamos nada, eu non podo arranxar a rúa, eu recollo todo iso e cando temos reunións, pois co Concello con que corresponda, facemos traslado, incluso ás veces as pedimos e demais. Alfredo Brañas dá moita pena. Alfredo Brañas dá moita pena, sobre todo para chamarlle Boulevard. Que vayas de paseo, que cada dúas baldosas tropeces en tres, claro, bueno, pois non é un Boulevard cómodo para pasear. Que se cabreu unha tenda de telefonía, penso que abra algún negocio, pero hai moito máis pechado. Sí, non é moito Boulevard, non parece. Non, eu creo que non. Está moi pretiño tamén e pasamos por ali, pero bueno, hai moitas que non animan. A sucidade das rúas é impresionante, en algunhas que... O notades tamén os comerciantes, vamos, sodes veciñas, claro. Claro, é que hai que non en unha semana non se pase, que teñas que chamar a policía polos cheiros dos contenedores que tes diante. Afecta a todos os comercios, aún máis que a outros, pero afecta a todos os comercios. Si eres unha cadena que a xente ven porque ven aquí, vale, pero se eu vou a pasear e de repente vexo un escaparate entro, que é o que
dos feitos que move a xente a consumir no comercio local, despois xa tes que enganchar, non? Pero a priori é unha... Sí, pero se a rúa non anima, pois non anima, claro, aí nós non podemos facer nada máis que dar traslado e rogar e pedir e suplicar. E que outros arranxen o que as demandas, isto é así. Son moitos os actores implicados en que todo isto funcione. Penso que o comercio está facendo bastante ben. E xa, bueno, 8:30 hoxe, Rúa do Vilar, entrega deste Mercaegaña, 7ª edición, Asociación Comercio.Compostela, Nadal, o Nadal. Sí. Que é un punto forte, entendo, de todo isto, non? Do comercio en sí. Sí, aínda temos outra campaña antes. Halloween e todas estas cousas tamén, non? Bueno, volvo mismo. Intentamos, vamos probando. Nos escoitamos, é pois o mismo que sempre. É unha das nosas grandes vantaxas, é un dos nosos grandes quebradeiros de cabeza. Temos un WhatsApp, un grupo de WhatsApp en donde estamos prácticamente todos os comercios. Unha locura. O sea, un grupo de WhatsApp con todo o comercio, prácticamente todo o comercio de Santiago? Sí. Claro, cando queremos protestar o efecto contagio é terrible, pero é a única forma que temos a directiva realmente de representar os nosos asociados. Entonces, bueno, hai xente que lle costa máis escribir un correo, hai xente que o grupo de WhatsApp é unha ferramenta hoxe en día moi fácil, moi usada por todo o mundo, mandas unha foto, nos avisamos de non sei que. Entonces, bueno, sí que nos axuda a ver a ter dende a directiva unha perspectiva máis real do que son os nosos comercios, porque a raíz do que nos estabas dicindo, hai xente que fai o Black Friday e hai xente que non. Claro. Hai xente que está a favor, faga ou non, e hai xente que non. As campañas tampouco todas non encaixan en todos os comercios, entonces vamos dando paus de cego, repetindo as que funcionan e descartando as que non teñen participación. E agora lanzamos a consolidación da app, lanzamos unha app de fidelización de clientela. A primeira vez tiñamos un agasallo directo, se entrabas na tenda, facías unha compra, pois o mismo que agora, non? Igual de fácil. Fotos, subo, tal, e regalábamos unha bolsa de tela reutilizable con unha libretiña, bueno, un cariño, que non é máis que un cariño. Un detalle. Sí, e agora, non sei exactamente que día comeza, pero, bueno, comeza o día 1, comeza mañá. Mañá? Saímos dunha e metémonos noutra. Mañá, 1 de outubro. Sí, comeza mañá, con todos os tickets registrados durante este ano, vamos a facer un sorteo de experiencias relax. Compra, reláxate. Con todos os tickets do ano 2025. Ata outubro que remate. Ata non sei que día de... Imagino que sobre o 20 de outubro non teño dato. Que estén atentos mañá, cando se presente todo e cando demos máis... Sí. Quero dicir que os que Compra e entren... reláxate. Sí. O sea, isto xa mañá. Mañá, claro, mañá comenzamos a darlle pulo outra vez, xa repartimos a cartelería. Claro, bueno, darlle un poquinho... Vamos, que antes do Nadal aínda queda... Sí, aínda queda outra de consolidación. Conta, quero decir desde principio de ano, porque a ferramenta podes utilizar todo o ano. Claro. É tan fácil como acumula puntos. A xente, bueno, certa xente de tradición, que a que non queremos perder, moitas veces sigue pedindo ese desconto, sigue pedindo unha das características, eu creo, en xeral, que nos diferencia o comercio local é que temos os precios axustados. Temos márxenes cada vez máis pequenos porque os grandes nos comen e intentamos axustar os precios para ser competitivos. Entonces non podemos ofrecer ese desconto, pero si fidelizamos pois a través de eso, de agasallos, de sorteos, de tal. Neste caso, o funcionamento da app en si mesma que se chama Puntos Compostela, acumula puntos en Compostela. Funciona de maneira individual en cada comercio, ti compras no meu comercio, vas acumulando puntos e un día digo, mira, tes 20 euros de desconto, acumulas ou descontas nesta compra, vale? Moi fácil, hai moitos comercios. Ao final ese cariño que moitos son habituais queren. Sí, bueno, pero sigues vindo, faz outra compra, non é un pouco a forma de fidelizar a clientela, que ven si que ten ese desconto ou ese cariño, pode ser desconto, pode ser un agasallo,
Pode ser eu que sei, algo da tenda gratis, o que sea, cada comercio decide, pero dende a asociación o que lanzamos son campañas puntuais para potenciar esa utilización desa app. Entonces, ahora, cos tickets registrados dende o 1 de xaneiro ata mediados de outubro, que rematará a campaña e se fará o sorteo, son experiencias relax de todos os tickets registrados durante este período. Perfecto, pois nada, Puntos Compostela. Puntos Compostela. Estivemos na presentación, tamén estivo aquí no seu día o presidente da asociación falando dese, que lle mandamos unha aperta enorme, falando desa app. Vanessa, graciñas por vir, graciñas por explicarlo todo tamén con esa ilusión, con ese brillo que seguramente os nosos ointes o notaron, pero máis os que nos estén vendo en Facebook Live e en YouTube, cando falamos do comercio local e cando son os e as protagonistas do comercio local os que sacan adiante con esforzo, con colaboracións, pois este tipo de campañas que ao final é engadir máis traballo, o traballo do día a día, pero que ao final repercute nesa xente que confía no comercio local. Sí. Que ao final esa pescadiña que hai que cuidar e que hai que retroalimentar para que a xente siga mercando no noso comercio local en Compostela. Vanessa, que vaya moi ben a presentación desta tarde. Parabéns a todos os afortunados e afortunadas, e que estaremos moi pendientes tamén desa nova campaña para relaxarnos mercando no comercio. Moitísimas gracias por contar con nos. Graciñas, grazas.